Os objetivos principais do proxecto son tanto crear novos espazos de aprendizaxe mediante as tecnoloxías da información e da comunicación como desenvolver habilidades de alto nivel como pensamento científico, creativo, crítico, integrando prácticas innovadoras na educación STEAM que apoia as competencias do século XXI e a multidisciplinaridade. É moi importante que as persoas adultas teñan competencias dixitais e usen a tecnoloxía correctamente para apoiar o seu alumnado no desenvolvemento escolar e social. Neste contexto, é necesario contar con profesores competentes, ben formados e coas ferramentas adecuadas para enfrentarse aos retos diarios. As formacións de formadores que teñen por obxecto a creación dunha importante infraestructura internacional estánse a impartir ao profesorado durante o noso proxecto. E, ademais, darase importancia a coñecer a crear escenarios de aprendizaxe para garantir a sustentabilidade do proxecto, formando unha gran bolsa reutilizable de propostas multidisciplinais que poidan axudar ao docente.